Benvidos e benvidas a outra conversa do Orgullo Galego. Como sabedes, hoxe é a terceira sesión, destas cuartas xornadas do Entroido de Galiza. Comezamos a semana pasada cos Currumiños e Mos, tivemos onte connosco o Entroido de Augas Santas, un entroido que ademais está en proceso de recuperación e que vai sair este ano por primeira vez, despois de décadas sen sair, creo que dentro dos anos 60 non voltaba a sair. Bueno, unhas conversas moi interesantes que podedes ver tanto nesta canle de YouTube como en formato podcast no iVoox e no Spotify. Tamén as anteriores xornadas que levamos desenvolvendo desde o ano 2021, tédelas igualmente subidas na canle de YouTube, iVoox e Spotify. Hoxe, como sabedes, temos xa esta terceira xornada. Hoxe é un tema, distinto. Sabedes que nestas xornadas combinamos un pouquiño, pois, entroidos con análises máis concretas de cuestións concretas ao entroido. Hoxe vamos falar un pouquiño pois, sobre os estereotipos de xénero no entroido. E para iso temos connosco a Noa Sobriño. Noa é estudante do grao de Lingua e Literatura Galega. Tamén investiga cuestións do entroido atravesadas pola perspectiva de xénero dentro dos 15 anos e, eleva desenvolvendo charlas destas características xa dende hai un tempo. Ademais, desta conversa que vai quedar subida tamén por YouTube podedes atopar conversas relacionadas. Entón, vamos a darlle paso, vamos a comezar coas preguntas. Como digo sempre, se queredes facer algunha pregunta, podedes deixala no chat. Se tamén alguén viviu algunha das situacións ou das cuestións que vai a comentar ela hoxe, podedes comentar no chat, que podemos metelos sen ningún problema na entrevista, e vamos a darlle entón. Hola. Moi boas. Hola, que tal? Benvida. Gracias. Gracias por traerme aquí hoxe. Supoño que será a túa primeira vez en Twitch, YouTube ou así, non? Sí. As outras charlas creo que foran todas, en formato presencial, non? Sí, foron todas presenciales. A través dunha cámara esta a primeira vez. Pois, iba a decir, se así é mellor así que diante de xente. Eu non o teño tan claro porque eu fixen as dúas e a min
non me gusta ter xente mirándome, pero tampouco me gusta ter xente mirándome, pero que eu non a poida ver. Sí, exacto. Hai que ahora mesmo non sei a que me enfrento, non sei que me vai escoitar ou que non. Outras veces xa tiña como unha idea predeterminada, pero hoxe é todo sorpresa, así que Pois, bueno, todo o que vamos a falar hoxe, eu creo que xa o sabes de sobra, e ademais, isto non é para meter nervios, pero hai bastante xente conectada, eso é bo. E nada, vamos a comezar, e bueno, un pouco como comentaba xa na introdución, non? Tes levado adiante estes estudos, non? Que non aclarei antes xunto a Sabela Salgueiro, tamén teño anotado por aquí, non, que Desiree Álvarez, encargada audiovisual deses proxectos, e tes levado adiante, como digo, un estudo titulado Os estereotipos de xénero no Entroido de Laza, e esta conversa, como digo, ten de título Entroido, Muller e Tradición. Entón, preguntar un poquinho por que decidistes levar adiante este proxecto, e aproveito tamén para comentar, que podes ampliar ti, que xusto hoxe tamén abristes o perfil en Instagram de A Peliqueira, que animo a seguilo a xente. Entón, un pouco, eso, como decidistes dar o paso para tocar un tema que, ademais, eu creo que, corríxeme se me equivoco, creo que é novidoso no campo do estudo do Entroido, non? sí, exacto. Non encontramos hasta ahora ningún estudio nin ningún nada que tratase este tema de ningún entroido, a verdad, cando realmente é unha problemática que atravesa todos os entroidos e seguramente todas as tradicións. Estaba onte vendo a película de Cónclave e pensaba tamén nesto, no papel dos curas, das monxas, dos papas e demais, pero como digo, é algo que non se fixo hasta ahora e que en realidad é moi necesario. É así polo que naceu todo isto, naceu dunha forma moi orgánica e sustentándose na necesidade. Eu, como decía no primeiro post da rede social da Peliqueira, que gracias por comentalo, que isto, bueno, eu de pequena tiña un grupo de peliqueiras, cas que corría, cas que salía na picota, e ano tras ano íbamos sendo cada vez menos, iban deixando de polo por unhas circunstancias ou por outras. E chegou un momento no que me sentín moi sola. E foi aí cando me empecé a facer preguntas. A principal, que por que había tan poucas. Despois, máis cuestións como non podo mexar, e os chicos sí que poden mexar. Recordo tamén o primeiro ano que tuve unha regla co peliqueiro, como me afronto a isto. Non tiña que preguntarlle como me afrontaba esa situación que era complicada. Logo veñenche outras preguntas. Que pasa se estás embarazada? Evidentemente non podes pôr o peliqueiro. E se tes un fillo e tes que atendelo, isto sumado a eso, a esa falta de referentes e de compañeiras, levoume a iniciar isto. Xusto por esa época morreu a nosa querida Benita Canteira, e dixen, pois, hubo mulleres que o puxeron, pero realmente moi poucas. E empecé a preguntarme quen o puxo, cando, por que deixaron de polo. E para un traballo de clase decidín facer un poema sobre iso, dedicado a Benita Canteira, e empecé a preguntarlle a xente sobre estas cuestións para determinar quen foron as primeiras, por que o puxeron, por que deixaron de polo, cuáles eran, digamos, as características que facían que houbera tan poucos, o contexto, digamos. E foi así como naceu. Logo encontreime por arte de magia completamente con Sabela, un lunes de Entroido na Picota, acercouse a falar comigo, a pedirme unha foto como cualquier outra persona, e algo despertou nela, que dali un rato volveu un da min, e dixeme, quero seguir falando contigo. E a partir de aí non nos separamos. Ela apoioume, amadriñoume, e claro, tiña 15 anos daquelas. Non sabía nada, nada. Ela enseñoume todo o que sabe, é a miña guía, é a que, bueno, unha das que fai que hoxe este aquí. Logo ela trouxome a Des, que como dixetes é a encargada audiovisual, a que ven cunha cámara e grava e leva as redes e nos comenta. E así naceu. E gustaríanos que non quedase así, gustaríanos que se unise máis xente, máis mulleres a esta rede, porque ao final si isto está aquí hoxe e si isto é un tema que está sobre a mesa é porque isto funciona como unha rede, é por toda esa xente que me falou para ir a dar charlas ou que me aceptou as propostas de ir a dar a Escola Oficial de Idiomas de Santiago, de Ourense, a Universidade de Ourense, o Colexio da Mercedes Sarria, a Asociación Femuro de Verín e demais, e tamén pola xente que compartiu nas redes sociales, en Facebook, que falou de min boca a boca e de todo isto, que isto empezou a ser un tema, unha cuestión de debate, porque os problemas se non se falan non existen. Isto era un problema que non se falaba e agora sí, e por iso existe.
E tamén para todas as mulleres que me falaron e me dixeron, e fala tamén desto, e conta tamén o que traballar na casa, e conta tamén o que esperar os peliqueiros, esperar os fillos. Entón, por toda esa xente, e pola que hoxe estou aquí, pola que hoxe isto é un problema, gustaríame que nacese en demais rapazas que se planteen estas cousas e que digan eu quero facer o mismo, eu visto me de felo e quero facer o mismo, eu son boteiro e quero facer o mismo, que nos falen, que se poñan en contacto con nós, que vamos a enseñarlle o que faga falta se necesitan apoio e que fagan o mismo porque é algo necesario e que non se fai e temos que ser nós as que fagamos hoxe. Claro, porque eu ademais estaba pensando agora, bueno, por unha parte recalco, non? A xente pois que quera comentar, pois que nos está a ver ou incluso a xente que nos está a ver ou a escoitar agora xa días, meses despois esta conversa, tamén pode contactar e transmitir todo isto, pero claro, eu pensaba, por unha parte, que ben que se leve adiante este análise, estes estudos, non, desta cuestión, pero á vez ten que ser moi complexo, porque claro, tú onte, por exemplo, na conversa de onte falábamos sobre a recuperación dun entroido, que é unha cuestión moi complexa, non? Pero hai estudos previos, hai libros previos, hai xente que che pode falar dese tema, pero neste caso non é así. Quero dicir, vos tedes que partir dende cero e non tedes, digamos, unha bibliografía previa na que poder apoiarse. Ou seja, é algo moi complexo, non? Exacto, por iso tamén reducimos o nivel de análise á laza e os entroidos da contorna. E si, non hai nada. Eu outro día estaba lendo o libro Carnaval en Galicia de Federico Cocho, recoméndolle moi bo, Moi e bo. deume por buscar cuántas veces aparecía a palabra muller dentro dese libro. En 372 páginas aparece a palabra muller 14 veces. E todas delas, ou prácticamente todas, son vístese de muller ou calquera cosa similar. Non explica a problemática da muller, non se menciona siquiera. 14 veces nun libro de 372 páginas é ser invisible, basicamente. Claro. Sen embargo, quero dicir, o papel é fundamental, entraremos logo, pero quero dicir, e máis no entroido de Laza, que podemos eso, entrar despois, o tema de vestir, coser a bica, bueno, hai 50.000 elementos, cada parte son fundamentais, porque se non hai quen faga os traxes, non hai peliqueiros, o sea, eso xa para empezar, non? Entón, Sí. quero dicir, hai un traballo aí oculto que non se coñece, non? O traballo, o entroido que vemos nós é o que sale nos vídeos, sale nas fotos, sale nos periódicos, isto todo vese na calle, pero o entroido faise na casa. O entroido susténtanos as mulleres, e se un día as mulleres dicen non facemos nada, non sale un entroido adiante. Nin o primeiro, non sale un peliqueiro vestido, se non están as mulleres facendo os traxes, vestíndoles, facendo a comida e esperando por eles. Pero como dices, entraremos máis adiante. Eh, Ahora, bueno, a xente que nos está a ver, creo que xa lle quedou claro que formas parte do entroido de Laza, non? Sí. Entón, un pouco, eso, preguntarche dende cando formas parte do entroido, bueno, supoño que formas parte dende cativa, non? Pero quero dicir un pouco xa, pois, como peliqueira, como foi, como viviches o entroido dende cativa tamén, non? E como viviches un pouco, pois, indo vestida de peliqueira. Bueno, pois o entroido pa nós a resposta máis clara que é absolutamente todo. Pasamos o ano pensando nel e así é tamén como vivo eu. Bueno, o peliqueiro puxeno por primeira vez con 9 anos. O meu pai era dos que pensaba que non se podía vestir a un neno se el non o pedía, porque decía que non quería ter un peliqueiro no colo. Hai xente que lle gusta, a el dixo que o peliqueiro que era pa correr con el, e así decidiu que ia facer comigo e con meu irmão, que teño un irmão 4 anos menor, que tamén está moi orgulloso de min e eu del. Bueno, con 9 anos, quedaban 2 semanas po entroido, puxen os chocos un folión e dixen, eu quero polo. E dixen ao meu pai, como sempre o meu pai que está aí apoiándonos e louco por nós, argallouno todo en 2 semanas para que puxéramos o peliqueiro o meu irmão e eu, e a xente do pueblo axudouno, deixándolle as cousas, e desde entonces non houve un ano que parásemos, houbera coronavirus, houbera chover a nevar o que fixera falta, non houve un ano que non deixáramos de pôr o peliqueiro, porque nacimos peliqueiros, vivimos entre peliqueiros, o momento no que o pós sintes cousas que son completamente indescriptibles con palabras, e non deixamos de polo nunca, e gustaríame non deixar de polo nunca.
E un pouco, eso, pois, para a xente que nos está a ver, un pouco que representa para a xente de Laza o Entroido. Pregunto, eu, claro, no, o sea, xa o sei, porque teño a sorte de coñecer o Entroido de Laza dende hai máis de 20 anos, entón sei que é algo, quero dicir, non é uns días Entroido, xa é algo, non, que marca, quero dicir, o día a día todo o ano da xente, non? Entón, un pouco, non sei se nos podes explicar que é o que representa para vos, e como vos marca no día a día, supoño, claro. É que iso que o representa todo, representa non é unha festa, é unha tradición que levamos moi arraigada que forma parte da nosa personalidade, esa é unha característica do Entroido, que funciona como creador de personalidade individual e colectiva. E por isto, esta cuestión é moi importante polo tema das mulleres tamén. Basámonos neso, os nosos días son eso, é preparar co Entroido ou estar de loito por un Entroido que marchou. Bueno, temos a sorte de que é cíclico e todos os anos ven un novo, que sempre temos un peliqueiro que un Entroido que preparar e polo que esperar, pero é todo, é o día de hoxe, pero sobre todo eu sinto no Entroido que hai unha conexión moi profunda co ancestral, co que viu detrás nosa, con esa xente que non está, representamos moito e representamos tamén o futuro, porque eu, non sei, podo describirlo con un pensamento que teño sempre, cando é o viernes de folión e vamos correndo, hai un momento no que xa estamos fora do pueblo e non hai luz das farolas nin de nada, entón ves todas as estrelas por encima túa, que como non hai luna tamén se ve moi ben e penso, é que estas estrelas, con este sonido dos chocos, viu no meu pai, vino xente que foi antes do meu pai, verán os meus fillos e verán os meus netos. É algo transcendental que supera todas as cousas e non me extraña que en tantos escritos se tratase o Entroido como un santo, como unha religión. Tamén acórdome cando fun onde a miña psicóloga por primeira vez e lle falei do Entroido e me dixo é que falas como se fora unha religión. É verdad, existe esa fe, existe ese poder superior, existe esa penitencia, ese acordarse dos pasados e dos futuros. É algo que está moi por encima de nós. Claro, que para vos a parte non é unha festa, é algo máis, quero dicir, tamén é unha conexión cos teus antergos, non? Coa túa xente, coa túa identidade, quero dicir, e é algo que diste, bueno, pois, e aparte hai fotos, non? Hai 100 e pico anos xa había xente facendo o que estou facendo eu, non? Quero dicir, non é unha festa, é moito máis que iso. Sí, hai unha parte do texto na miña aldea do Fidalgo de Monterrei que dice, a mí encántame, e isto dos peliqueiros consérvase tamén neste pueblo, que quen os vise hai 200 anos, tal os veo xe tamén. E creo que primeiro desaparecerá a última pedra do pueblo, que isto dos peliqueiros, porque son tradicións que nacen coa xente e nin o demolles a rinca, e non o podería describir mellor eu. E isto escribiu no el hai máis de 120 anos. Claro, E claro, hoxe sí, sigue sí. sendo igual. E el fala de 200 anos atrás e é capaz de describir o que nós hoxe sentimos. E que ademais eu supoño que unha problemática non só do Entroido de Laza, en moitos entroidos, que é o despoboamento, non? E que a xente teña que marchar, pero sen embargo, e isto é unha perspectiva miña, igual sempre foi así, pero no Entroido de Laza dame a impresión os últimos anos como que a xente nova, quer dicir, é como que xa tomastes as riendas, digamos, non, do Entroido e fai parte de todo, non, da toda a organización, quer dicir, hai algo que polo menos que dende fora percíbese que hai moitísima xente moza involucrada. Sí, sí, por suposto. Os mozos levámolo moi arraigado, é unha tradición que nos inculcan moito, unhas cousas que nos inculcan, de facer as cousas ben, sobre todo. Acórdome o meu pai poñanos a correr e dar voltas cos chocos, a min e o meu irmão, e eu dicía, pero se é só correr, e dicía, non, non é correr, hai que facelo ben, tedes que saber como se fan as cousas. E explicábanos, e é por eso, por esa transmisión tan fuerte que hai en Laza, cousa de identidade, que eu creo que ali que se conservou con moita exactitud, porque nós inculcárnoslo e nós farémolo tamén. Si, o despoboamento é unha problemática, pero non só no Entroido, é unha problemática a Xeral. todo nivel, pero bueno, de momento estáse sabendo levar, espero que siga sendo así e que siga habendo sempre xente en Laza que manteña esas cousas. Bueno, e en todos lados, ojalá. Claro, supoño que e eso, todo elevalo tan no sangue, supoño que tamén define un pouco de, quer dicir, esa bravura que ten tamén o peliqueiro, non? E esa, quer dicir, defensa do Entroido. Eu lembrome hai, e estou falando igual de 16, 17 anos, bueno, aproximadamente nun domingo de estrea, aparte que había ali unha serie de
xornalistas e dicían, bueno, queremos faceros unhas fotos cos vosos disfraces. E claro, os peliqueiros que estaban ali dicían, nós non vamos disfrazados, vamos vestidos e tal. E aparte, moi serio e aclarando que non é unha cousa, quer decir, deféndese moito e explícase moito o que é, porque eso non é unha festa, non é un disfraz, non é, quer decir, é diversión para vos, pero tamén se percibe que é algo moi serio tamén. Sí, sí, por iso animo a toda a xente que vai e que se anime a conocer o Entroido de Laza e cualquier outro, tamén, por favor, que o faga con todo o respeto do mundo e sabendo onde se vai, porque non podemos tender a copiar e plasmar os nosos conhecementos ou o noso contexto a outros lugares porque non o é. Entón, ir a Laza é moi divertido, ídelo pasar moi ben, vai vos a gustar moito, pero está aí por algo e hai que conservalo como está. Entonces, respetar, os peliqueiros non vos van a dar se non vos metedes no medio, pero entón non podedes metervos no medio, tedes que deixar que fagan o seu papel. Tedes que ter cuidado de non manchalos, de respetar a súa posición, porque son unha figura de respeto. Claro. Quen é de Laza sábeo, pero quen vaya ten que sabelo tamén. Entonces, podedes falar con quen queirades, cualquier persona que lle faledes vos vai explicar como é a cousa, poder falarme a mí se estades interesados en ir a conocer o de Laza, pero preferimos moitísimo máis que nos faledes e que vallades con conocimiento que poidades entorpecer, digamos, a labor dos peliqueiros e da xente que está ali realizando o Entroido. Claro, bueno, e ademais que si che dan algunha vez, quero dicir, tamén se vas a Laza e non che dan nunca, é un pouco a que fuches, entón. Non entendes a experiencia completa. Non doi Claro. tanto, é que antes igual se metía a pau por dentro calquera cousa, pero de momento metemos coiro espuma, así que non doi tanto. Claro. E entrando un pouco xa no tema de que vamos a falar hoxe, non? Como digo, o Entroido de Laza, claro, non é só os peliqueiros, é todo un ciclo, todo, o sea, son moitísimas, a baixada amarela, da morena a farrapada, os folións, o testamento do burro, quero dicir, o reparto da bica, hai moitísimas cuestións, non? E un pouco, por unha parte, que realmente xa falaches, non? Que significa para Laza esta figura? E por outra parte, si históricamente houbo mulleres vestidas e peliqueira que este identificado, se sabe dende cando. Claro, temos que entender neste contexto que a información que temos sobre o peliqueiro e os entroidos e demais é escasa, chegou como chegou, a veces está difícil de encontrar ou pouco documentada. Tamén non entendemos como evolucionou moito esta tradición. Hai moitas teorías sobre as súas orixes, unhas máis aceptadas, outras menos, pero bueno, que son todo un conxunto de incógnitas. Entonces, falando, digamos, da documentación máis reciente, dos estudios máis recientes e demais, podemos remontarnos si eso a 200 anos atrás, pero tampouco demasiado, que se conozca. Nesa época, eu conocín a 3, 4 peliqueiras que puxeron nos anos 60, máis ou menos, sendo elas moi novas. Esas foron, podemos dicir que foron as primeiras que se conozcan a día de hoxe. Abriron unha porta, enfrentáronse a moitas cousas, eso temos a sorte de ter unha delas entrevistada e gravada, así que sairá á luz, esperemos que dentro de pouco, pero bueno, isto todo estáse facendo de forma altruísta, tanto Des como Sabe como eu, temos a nosa vida e a nosa carreira e levámoslo isto por amor ao arte, pero os nosos conocimientos son limitados, as nosas ferramentas tamén son limitadas, non temos presuposto, é unha situación complicada, pero bueno, en algún momento sairá á luz un documental con esta entrevista que é completamente maravillosa e poderedes ver como nos contaba Rita que insultaban co peliqueiro, que lle prohibían polo, que bueno, cousas que a mí me costa moito imaginarme, pero tiñan 14 anos, eran unhas nenas que querían polo peliqueiro e topáronse con un sistema patriarcal que lles deu, e así ignorou. Claro, e ademais a xente, quero dicir, do propio lugar, non? Quero dicir, non é de xente de fora, entendo que é da xente do seu entorno. Claro, a súa familia. Claro. Sin ir máis lexos. E nesta entrevista un pouco eso, que vos contaba? Quero dicir, un pouco eso, pois a sensación de sair de peliqueira, un pouco, quero dicir, non sei se logo continuaron anos despois ou un pouco eso, como sentiron, como lembraban, mellor dito. Ela contábame como
como unha anécdota dunhas rapazas de 14, 15, 16, 17 anos que querían pôr o peliqueiro como puñan os seus primos e a súa familia, e parece ser que unha delas que animou as outras, pomos o peliqueiro, pomos o peliqueiro, e as outras dicíanlle, pero como imos pôr o peliqueiro? E ao final que se convenceron e que puxeron o peliqueiro, pero sí, topáronse con estas dificultades que gracias a Dios pouco a pouco se van solventando, pero elas fixérono sin querelo, basicamente. Eu preguntáballe a Rita, pero tú daste conta do que fixeches? E ela dicíame, no, era unha nena de 14 anos Claro. que foron escapando dos maridos, escondéndose dun lado para outro nas discotecas e onde fora para que non as encontraran e non as mandaran ir para casa. Claro, e supoño que ademais contarían cousas, quer decir, dun xeito máis ou menos normal, que supoño que a ollos de hoxe, quer decir, son cousas que se sucederan hoxe serían un escándalo, entendo, non? Sí, a unha delas tocaronlle un peito co peliqueiro posto, sin ir máis Mm. lexos. Eso xa é un insulto á muller, é un insulto ao peliqueiro, é algo bueno, é que hoxe ten nombre, é unha agresión, e naide debería Sí. sufrir esas cousas. Sí, sí. Eu, aparte, sobre estes temas que teño recordo se falar algo así xa hai bastantes anos, e sí que decían, bueno, que a relacionaban como que eran macholos, como que eran medio homes, cousas así, non? Supoño que eso sería o máis suave que terían que vivir, pero, sin embargo, quero dicir, hoxe en día, cantas, por exemplo, no Entroido de Laza, cantas peliqueiras sodes, quero dicir, un pouco, cantas saídes. A ver, é difícil facer contar eso a cuentagotas porque eh, hai unha cousa que eu creo que é o fío condutor de todo isto é que é o papel do juez, basicamente, desa xente que se apartou xa da vida activa do Entroido e que agora funciona como juez e como conservador da tradición, que lle chama a atención os novos, os que agora son peliqueiros, de que fan as cousas ben. Entonces, se un peliqueiro empeza a polo desde pequeno e non sei que de repente deixa de polo, vai haber alguén que lle diga e tú por que non pos o peliqueiro? Non sei que vaya peliqueiro estás feito. Ou se o pon un rato e lle dice e logo quita, van lle dicir vaya peliqueiro que xa quitou as chocas. Ese juez nas mulleres non recae, porque non se espera delas Claro. que fagan o que debería facer un peliqueiro. Pensan que só os homes o van a facer. Entonces, o non ter ese juez encima, como digo, eso é o pilar da tradición e da conservación e de que se fagan as cousas ben. E o non telo encima, pérdese moito. Entonces, hai rapazas, hai mulleres incluso que o poñen, pero poñeno algúns anos, poñeno algúns días, poñeno un rato e demais, pero non vas a ver 10 peliqueiras que o poñan todos os anos, todos os días, todo o día e demais, porque non teñen ese juez encima que as está vigilando. Claro, pero, sen embargo, o que comentábamos antes, o papel da muller no Entroido de Laza foi e segue a ser fundamental. Non sei se nos podes, pois, desenvolver un pouquiño o seu traballo, non, en cada entroido, e como dela depende que haxa entroido ou non. Sí, sí, é o que digo, ao final elas son as que sustentan isto, as que fan as comidas e preparan o entroido, porque no entroido cómese, e para estar fora todo o día e chegar a casa e ter algo que comer é porque ten que estar a comida feita. Son elas as que fan as comidas, as que se preparan desde Navidad ou desde onde sexa a facer potas e a congelalas enteiras, a facer bicas, a facer rosquillas. Son elas as que fan os traxes para que salgan os peliqueiros, son elas, na maioría das veces, as que cosen os peliqueiros. Entón, escribía no meu poema esa hipocresía de que son elas as que fan os traxes para que logo disfruten os homes, son elas as que visten para que logo o disfruten os homes. Son elas as que se quedan cuidando dos nenos e que hai para que el poida salir a por o peliqueiro. E son elas as que se quedan esperando a que veñan os peliqueiros a casa, porque nós imos polas casas comendo, saudando a xente, como digo, o entroido faise moito na casa, e a xente maior que xa non sale ou esas mulleres que se teñen que quedar na casa atendendo, nós imos e saludamos e danos de comer e demais, e son elas as que teñen ali preparados os vasos, preparados a comida, estante esperando. E isto tamén pasa pola noite, que un peliqueiro quite o peliqueiro ás 3 da mañá significa que hai alguén esperándolle na casa para quitarlle o peliqueiro ás 3 da mañá. Claro. E suelen ser elas.
Claro, claro. E entón entendo, quero dicir que aínda a día de hoxe ti pensas que, por exemplo, no Entroido de Laza o papel do home e da muller no Entroido, quero dicir, é un papel distinto ou crees que xa, quero dicir, hai papéis conxuntos, non sei, quero dicir, non sei se neste estudo pois tes detectado un pouco pois que houbera cambios ao longo dos anos, non? Sí, evidentemente houbo cambios, penso que debería haber máis, pero sigue sendo prácticamente eso, sigue estando moi sesgado, eso de a muller na casa mantendo o entroido, e o home e os nenos agora, que antes non poñían o peliqueiro os nenos, pero agora sí, salindo á calle, digamos, públicamente. Bueno, tamén hai moito sesgo e sigue habendo hoxe na confección. Hai moi poucos homes que fixeran unha vez un peliqueiro, non hai ningunha muller que se conozca ahora mismo que fixera unha careta. Eso sigue sendo un labor de homes. Comentaba Claro, outro día Nieves Amado na súa presentación da súa investigación aos mercados dos peliqueiros que só houbo 3 mulleres que pintaran unha careta. claro, Enlaza. claro. Ou sexa, realmente, claro, aún son cuestións que, aínda que vais avanzando, pero que hai moito aínda que mudar. E, por exemplo, as que xa fostes vestidas e peliqueiras, detectastes ou sofristes, quero dicir, comportamentos machistas pois que puideron sofrer hai 50, 60, 70 anos? Sí. Eu teño escoitado comentarios de que non o vou facer tamén como o meu irmán, porque o periqueiro é de homes, porque as mulleres non temos esa forza, porque non temos esa bravura, ese tipo de cousas, e sobre todo o acollimento. Non é, como digo, ese papel do juez que a min tamén me podes decir que son unha peliqueira ruín, se o quito. De feito, que deberías dicirmo. Claro, É o incentivo de que eso non pase. E non se fai. Bueno, é unha cousa moito máis sutil do que podía ser hai 50 anos, tamén, se non o fora. Bueno, pero sigue habendo. Sobre todo falando con mulleres, contancho de algunha que lle dixo o seu abuelo: "Mentras eu viva nesta casa non vai haber unha peliqueira". Algo máis claro que eso, pouco. claro. Cousas moi pequeniñas que sobre todo téñeno tan asimilado, témolo tan asimilado que non nos damos conta. Eu acórdome unha vez o meu pai que lle preguntou, lle dixo ao meu irmán: "Bueno, tú para ano que vén pos o peliqueiro outra vez?" E eu: "Sí, sí, sí, sí". E dixo: "E tú non a van a por?" E só ese cambio da pregunta xa Xa, o é. Porque eu respondín que sí, e eu dixenlle: "Por que non o podía por?" E ele aí entendeu esas cousas. Entonces, o meu pai, claro, o meu pai está moi orgulloso de min e todo, pero son esas cousas, claro. teñen que explicarse, teñen que dicirllo e É como condicionar que para o ti peliqueiro. é como que para ti non é tan obriga, non? Entendo. Sí, sí, sobre todo, as nenas póñeno, hai moitas nenas que poñen o peliqueiro, pero parece que lle permiten polo, porque pensan que, outra vez, como digo no meu poema, que ao final é a síntesis de todo, que cando lle crezcan as tetas que se Xa, acabou, cando desarrollen o corpo de muller, cando se fagan adultas, que xa non lle vai a gustar, que non o levan na alma, e non entendo, porque o peliqueiro non entende de géneros, o peliqueiro é unha cousa superior, como dixen antes, e de feito, pénsase que isto foi un término que escutei a Rafael Quintía e me gustou moito, un andrógeno sagrado, porque ten características do home e ten características de muller, cos conceptos que entendemos hoxe en día. Ten os bigotes, ten a chaqueta e o pantalón, pero leva medias, e leva ligas, e leva os labios pintados, e leva mexelas, e leva pestañas moi grandes. É un andrógeno, non ten género o peliqueiro. E nas entrevistas que fixemos por esta investigación preguntábamos a xente: tú pensas que o peliqueiro é home ou é muller? E a xente dicía que o peliqueiro que non se podía medir nesas cousas. Non houve unha sola persona que nos dixera que o peliqueiro era home. Entonces, por que só poden levar homes? claro, claro. E mira, din por aquí, a mí me fai gracia cando nalgúns entrollos mascaradas din que sempre saíron só homes, por exemplo, de peliqueiros. Claro, quero dicir, non hai un argumento, o sea, un científico, un documento que diga sempre foron homes porque este era o seu papel. Non, quero dicir, é como bueno, que falamos sempre de que sempre foi así, claro, cando dicimos eso podemos ir a, que, 50 anos atrás, 70 atrás, pero non sabemos o que igual pasou hai 200 anos, non o sabemos, Non, non? claro. Non sabemos que pasou hai 200 anos, así que non sabemos se sempre foi así. Non parece haber ningunha razón de peso
ese argumento de que sempre foi así. A pregunta é por qué? Por que sempre foi así? A historia foi toda patriarcal, por que iba a ser de outra forma? Non ten Claro, sentido que houvese sido de outra forma. E aínda que houvese unha razón de peso para que sempre fora así, sí que sin ter sentido, porque a sociedade avanza. E o que avanzamos nestes últimos 50 anos non os avanzamos nos outros siglos pasados. E hoxe en día están as políticas feministas, está esta conciencia dos estereotipos de xénero e dos prexuizos, e valemos o mesmo os homes que as mulleres e podemos facer as mesmas cousas. E unha muller pode pôr o peliqueiro, e dame igual se foi así, non foi así. Eso non é o que importa. O que importa é que hoxe as mulleres poden pôr o peliqueiro e deberían, e pouco a pouco temos que ir eliminando estes preconceitos e que ningunha rapaza máis volva a escoitar comentarios ou palabras ou o que fora, e que só escoite admiración, porque é o que escoitan os peliqueiros. Admiración ou xulgados. Moi bien, pero igual que eles. claro. E ademais é que non afecta en nada o que o rito, no sentido de que ves, por exemplo, aquí en Vigo hai mulleres que van de merdeira e, quero dicir, eso non afectou nada ao proceso de recuperación. E máis, é un dos maiores procesos de recuperación cultural en décadas que se deu en Vigo, que é a principal cidade, a cidade máis grande de Galicia, non? Quero dicir, ou vamos ao entroido de Samede, o papel das mulleres recuperando tamén, no entroido as bonitas e Sande, por exemplo, hai mulleres, quero dicir, e non hai ningún entroido que, ou mesmamente en Manzaneda, que agora empeza a haber xa mulleres máscaras, non? E ningún entroido viuse afectado por eso. Bueno, e se tivera que afectarse, quero dicir, dá igual, pero refírome que non mudou a dinámica de ningún entroido. No, é o que digo, é que se o peliqueiro é unha cousa superior e andrógina, non cambia nada que detrás desa careta haxa un home ou unha muller, porque sexas home, sexas muller, cando te pos o peliqueiro, tú non eres tú. Tú eres unha cousa superior, estás representando algo, eres un personaxe, actúas diferente. Eu non actúo co peliqueiro posto, como actúo eu de normal. Eu acórdome unha vez, estaba un lunes de entroide, estaba a acera chea de xente, non se podía correr por ali. Empecé a berrar, que vos apartedes todos, que vos apartedes, e a empuxar a xente. Eso era porque levaba o peliqueiro posto, porque se me chega a pasar sin el, ou me hubiera calado, ou hubiera dito, Claro, perdón, podes te apartar, representas un papel, e ese papel non ten xénero, non o ten. claro, claro. Claro, ademais que cando te pos o traxe, claro, neste caso xa non és no, és unha peliqueira, quero dicir, transformaste completamente, non? Eu algo que pensaba agora, e digo, que moitas veces cando os peliqueiros, bueno, históricamente, cando tiñan que dar a alguén e apartar, a xente apartaba porque é unha figura de respeto, nos últimos anos, e iso falaremos logo, hai xente que realmente non o toma ben porque tampouco sabe o que vai, pero claro, se ainda por riba detectan que quen lles dá é unha muller, a percepción, quero dicir, a resposta pode ser doble e aí onde poden tamén aflorar eses comportamentos machistas, non? Sí, sí que notei que non lles das tanto medo, que non se teñen tanto respeto, que non proyectas tanta autoridade. Vouche dar igual. Da Claro, igual, e si hai e vai educación non. vai doer igual, eu Sí, é que vaiche un duro o mismo se che zamarrazo dá doe un se igual. che dá unha muller. Claro, Es capaz de igual, non hai moito claro. que decir a eso, é un preconceito sustentado en absolutamente nada. Claro, totalmente. E eu entendo, e ten sentido que sexa así, non? Que estas dinámicas, estes comportamentos, estudacho no entroido de Laza, pero é posible que fosen comuns a todos os entroidos, non? E ten sentido, ademais, que fose común en todos os entroidos porque non é algo que se dé nunha zona concreta, senón que ven dunha sociedade, dunha visión concreta, non? Exactamente, falei con xente e dicíame, si, aquí tamén pasa, aquí atravesa todos os entroidos, non hai distinción. Haberá uns nos que máis, haberá outros nos que menos, pero sí, e creo, perdón, creo que tamén nesto interfire moito o tipo de figura que é, porque bueno, o peliqueiro é unha figura de autoridade, pero sabemos que non todas as figuras teñen o mesmo papel, os felos non teñen o mesmo papel que nós, son uns trastes e métense ca Claro, xente. E creo que iso influye moito, porque ao final a forza, a autoridade, o poder e todo iso estuvo asociado sempre ao xénero masculino. Entón, ten claro. sentido que nestes lugares onde a figura principal ten ese papel tan autoritario e as figuras fustigadoras que sexa así. E ti, por exemplo,
Quer dicir, dende a túa perspectiva, ti faríase, por exemplo, algún cambio o traxe de peliqueiro para que se poida adaptar tamén as mulleres? Un pouco, quer dicir, ti tendo en conta que te vistes, quer dicir, detectas que podería haber cambios para poder facilitar e que sexa máis cómodo? Mm. Un dos incentivos desta pregunta veu porque cando me quitaba o peliqueiro sempre tiña na zona das caderas hematomas non sabíamos de que era, porque o meu irmão non lle pasaba, hasta que descubrimos que o pantalón, que ten un patrón moi recto na cintura, que se me doblaba aí a altura das caderas e da cintura e que me facía sangre, que me pintaba eso e me facía hematomas. Nunca ia falar deso, porque non había moitas peliqueiras cas que falar, pero é un problema. E pasa, non podemos mexar. Os homes fanlle un burato ao calzoncillo, as medias, e teñen unha petrina, e poden mexar, ainda que, bueno, tampouco se mexa moito co peliqueiro, pero, bueno, teñen esa posibilidade, non? Sobre todo os nenos, que son os que máis lles costa aguantar sin ir ao baño. Nós non podemos. Teremos que buscar algunha forma das que se inventou agora para poder facelo, pero, de momento, logo tamén o que digo do peliqueiro, o patrón é moi recto, está claro que o patrón do peliqueiro estaba pensado pos homes, porque obviamente hai moitos tipos de corpos, pero así en lineas generales temos a forma das caderas e temos a cintura, e un pantalón recto evidentemente non se nos axusta o corpo para nada. Entón, a miña mãe cambiou ese patrón, a miña mãe desfixo o meu pantalón e fixolle a forma e desde entonces non me volveu a trillar a cintura. Pasa o mesmo ca faixa, por edad, 20 anos, corresponderíame unha faixa con un tamaño moito maior do que levo, pero que se poño unha máis grande vaime solapar os peitos, basicamente. E iso pasa a todas, evidentemente, repito, hai moitos tipos de corpos, pero falando en líneas generales, pasa, e teme pasado de ir a comprar unha faixa e pedir a talla pequena e que me dixeran, pero isto é pa un neno. E eu, no, pa un neno é pa unha muller que ten tetas, porque Claro. senón non hai forma. A chaqueta tampouco se axusta demasiado ben. Sei dunha muller en Lanza que está agora facéndolle o peliqueiro á súa neta e que quere facer unhas pinzas na chaqueta para que se adapte o corpo. E si, fai falta porque hasta ahora non se falou porque, repito, non era unha problemática, pero é que hoxe cas nenas e cas rapazas que poñen o peliqueiro sí que é. Isto ten que adaptarse. Está a pregunta de pódese alterar o traxe ou non? Onde está a tradición? Hasta que punto se pode modificar unha tradición? Eu defendo que hasta que, mentras que non o cambie sustancialmente, que sí, non estamos pedindo cambiar o traxe inteiro, estamos pedindo que se adapte o noso corpo dunha Claro. forma invisible, naide vai saber, ainda naide me parou e me dixo o patrón do teu peliqueiro é diferente a este. Non o saben. Claro. Eu vou máis cómoda. Claro, e ademais, quero dicir que non altera en nada o que é o rito, non? Porque, quero dicir, Non, as tradicións, ao final, evolúen, non é todo igual que hai 200 anos, pero digamos que o rito en sí mantense, o sea, non afecte nada. E é moi probable, un pouco polo que teño lido, non? Que os peliqueiros xa hai cento e pico anos fosen distintos. O sea, hoxe, quer dicir, hoxe en día, nos anos 90, saen moitísimos e antes non era así. Non podías, non todo o mundo podía ter un traxe. De feito, lembrome, hai 2 anos, estar ali na Xironda, en Cualedre, e decían que algúns traxes que tiñan, sabían de hai moitísimos anos, que falaban de hai igual 70, 80, 90 anos, que vendíanos para xente de Laza. Quero dicir, o sea, o que se está a facer hoxe ou nos anos 90 ou 80 posiblemente fose distinto a hai 100 anos. sí, sí. O traxe foi unha das cousas que evolucionou moito. Moito. Claro, Ver fotos dos anos 20 do século pasado, que son 100 anos, e claro. igual non o reconoces. E corrían entre lameiras, ademais. Claro, claro. Democratizouse moito o traxe tamén. Antes alquilábanse, antes a xente non o podía permitir, agora sí. Pero houve un cambio, unha democratización, non foi sempre así. De feito, é que é moi reciente o traxe como conocemos hoxe. E non pode ser un motivo de burla adaptalo, porque dice moito máis bonito que vaya axustado ao teu corpo e que tú vayas cómodo, Claro, podes facer mellor que por cumplir uns parámetros baseados outra vez en nada, valles incómoda e non seas capaz de leválo adiante. É tamén motivo de burla moitas veces o tamaño das chocas, porque moitos temos que levar chocas máis pequeniñas. E iso por qué? Porque as chocas teñen que ir nun punto xusto. Non podes levar, se eu me poño o cinturón de chocas dos grandes de todo, daríame 2 voltas á cintura. claro. E quedaría fatal, teñenme que ir xusto detrás do brazo.
por isto teño que levar unhas chocas que son un pouco máis pequenas. E dices tú, levas unhas chocas máis pequenas, esas non pesan tanto. Bueno, se te queres burlar deso, búrlate, pero eu vou como un pincel. Eu levo as chocas onde as teño que levar. E se sigo o teu parámetro nun corpo que non é o teu, vaime dar 2 voltas e vou ir feito un harapo, feito un maragato. Claro, claro, efectivamente. Mira, din por aquí que é o indicado para prohibirlle a alguén asistir a unha festa. Nestes momentos estamos prohibindo isto a moitas mulleres e non só aquí. Nese sentido son moi crítico porque é un dereito. E din tamén, en Álava tenemos suerte en este tema. Actualmente hai equilibrio e é gracias a las mujeres que se mantienen hoy en día en muchos casos. E tamén, quero dicir, imagínate, que agora nos está a ver xente, nos está a escoitar, mulleres, pois que elas queren vestirse no seu entroido, sexa de peliqueira, sexa de bonita, do que sexa, troteira, etcétera, que lle dirías? Si, imagínate, pois que non saben se facelo, pois porque históricamente sempre foron homes, que lles dirías? Que isto é unha lucha, que podemos facelo, que debemos facelo, porque hoxe temos un compromiso. Eu agora cando corro, aparte de por todo o que corría antes, desde que me veu esta conciencia de todo o que estaba pasando, teño un compromiso. Hai unha rapaza, María se chama, que me falou hai 2 anos porque levaba toda a vida querendo pôr o peliqueiro e en ningún momento se atrevera. E faloume e díxome, quero pôr o peliqueiro, porque se tú podes, eu podo. E eu, pois claro que podes. E agora corremos xuntas, é unha das que sale na foto. Non fai falta moito, pero representamos moito. Con pouco que fagamos, representamos un montón. Hai unha rapaza que tamén lle dixe o martes dentro do pasado, Manolla María, e dixemos, puñes o peliqueiro de pequena e agora non, hai que volver a polo, non sei que. Pois outro día dixe unha abuela que lle está facendo traxe para que volva a salir con el. E agora paranos xente por Laza e dícenos, ojalá eu habelo posto, como me hubiera gustado, dadesme moita envidia, estou moi orgullosa de vos, non sei que. Hubo mulleres que entrevistamos e que lles preguntamos se lles gustaría pôr o peliqueiro e se botaron a chorar porque nunca naide lles preguntara se querían pôr o peliqueiro. Nunca. Claro. Non fai falta moito. Diríalles que o fixeran, que lles vai a gustar, que o fagan por elas, pero que ademais significan moito, que van a ser unha referente. É tan fácil como ter referentes e ter quen te anime. Eu non entendo de todos os entroidos, pero eu vou estar aí pa cualqueira que queira falar comigo, pa ofrecerlle o pouco que lle poderei ofrecer, pero fareino sempre porque temos un compromiso e temos que levalo adiante nós. E ter compañeiras. E ademais é algo que non ten xa, quer dicir, vai ser así, xa, aínda que esa xente que se resista vai ser así. Eu, de feito, nestas xornadas, cando empezaba con elas, sí que era un tema que decía, eu tiña na mente onde que non veña a falar todo homes, e logo dábame conta, e vía o outro día, como ao longo destas 4 xornadas, de todas as charlas, xa sin eu dicilo, pois de Sande falou unha muller, de Bande unha muller, de Samede tamén, bueno, de moitísimos sitios, Vilariño de Conso, Viana do Bolo, etc. Quero dicir, é como que ves que algo está mudando, non? E que supoño que traballos de investigación como o teu e, quero dicir, destas características son necesarias porque, claro, alguén ten que dar o paso algunha vez, non? Entón, supoño que é complexo tamén, porque tocou a vos, tocouche a ti dar un paso adiante neste estudo, non? Pero é probable que dentro de 10, 15 anos en plan, moita xente diga, bueno, grazas a iso, agora eu podo sair, ou no meu é así, non? Sí, eu non estou sola. Recaeu en min, non sei por qué, non sei se foi suerte, se foi que hai algo que me elegiu, pero eu sinto unha conexión moi profunda ca Benita, sinto unha conexión moi profunda cas mulleres que puxeron antes, sinto unha conexión cas mulleres que ainda non viñeron e que van a ser peliqueiras, e hai unha rede moi grande que nos apoia e que nos axuda e que me dá esas forzas. Recaeu en min, ojalá poida facelo con moitas máis, é o único que deseo. Non quero levar nada propio desto, quero que isto que incluya a moitas máis e sobre todo que cambie as cousas. Están cambiando, porque estas rapazas empezaron a pôr o peliqueiro, pero acórdome o
o ano pasado no Entroido que dixo o meu pai, vamos invitar a tomar algo, non sei que, e díxonos que era a primeira vez na súa vida que vía a 4 mulleres facer unha fila xuntas. Que a min encolleu o corazón porque moitas veces sentíme moi sola, porque ainda que estuvera o meu irmán, ainda que houbera máis homes cos que corría, non había ninguna muller. Necesitaba yo. Non sabía cuánto necesitaba hasta ahora que corro con elas e me echo o corazón e me sinto moi acollida e sinto que, obviamente non quero que empecen a correr as mulleres por unha parte e os homes por outras, como pasaba con estas que puxeron antes, que lle decían Claro. que elas puñan o lunes, porque era o día que non o puñan eles. Non quero que eso pase, pero necesitas apoios. Necesitas unha fila de mulleres que este contigo, que corra contigo. Eso necesitámoslo todas. E é un tema, ademais, que eu lembrome cando publiquei o cartel hai uns días, que, bueno, a recepción fora moi boa, non? Pero lembrome dun comentario que poñía en internet de este é un tema que só lle preocupa ás 4 de sempre, o sea, de xeito despectivo. Que eu, obviamente, estas cousas sempre elimino, pero agora estou me fixando na xente que hai conectada e é nestas jornadas, esta é a terceira, é a que máis xente hai conectada. Quero dicir, é chamativo porque é un tema que interesa e precisamente pode ser porque ninguén nunca falou diso, non? Quero dicir, posiblemente se ti non falaras isto, pois igual a min non se me ocurría meter esta temática nestas jornadas, non? Entón, quero dicir, é un tema que, bueno, que toca abrir camiño a algunha xente, pero que logo vemos que realmente, aínda que algunha xente diga que non lle interesa a ninguén, sí que interesa, non? Sí, sí. Hai unha palabra que me gusta moito que é problematizar. É un problema, pero se naide fala dese problema, Claro. non está. Estamos problematizando un problema. Eu, hasta que empecé a comentar estas cousas, e de feito, empecéinos a comentar con medo, porque eu decíalle a Sabela, cando me decía, vamos a dar unha charla, non sei que, eu decía, Sabela, que teño medo de que isto este na miña cabeza, de que isto realmente non este pasando, que simplemente vire eu cousas, de que este exagerando a situación, de que non este vendo. Eu le decía, vas a ver que sí. E foron esas mulleres que me falaron e me dixeron que tiña razón, que a elas tamén lles pasara, que tirara pa diante. Foron as que me animaron, as que me dixeron que non era un problema que eu tiña na cabeza, que era algo que pasaba de verdade. E eu hasta que empecé con todo isto e empecé a verbalizar isto, repito, con medo, nunca oíra falar disto. Nunca tuvera esta conversación con naide máis maior que a min, con naide. Nunca falar deste problema, e é un problema, é un problema, é evidente. Claro. Pero non falar nunca con naide. E porque ademais se non te faz a pregunta de por qué, pois igual ao resto da xente, bueno, todos non nolo facemos, non? Quero dicir, a gran maioría da xente, pois igual nunca nos preguntamos por que non hai históricamente mulleres peliqueiras. Sin embargo, unha vez que alguén pon esa pregunta enriba da mesa, paraste a pensar e diste, ostra, pois sí, é algo que como que asumes con naturalidade, pero que non é natural, claro. Non, e como digo, pasa en todos lados. Claro, efectivamente. E, por exemplo, non sei se outra cuestión que poida xurdir aí debate ou tal é o termo, quero dicir, é falar de, pois que, ademais de falar de peliqueiros, hai que falar de peliqueiras, non? Non sei se ti pensas que eso tamén pode ser algo que vai a xerar, bueno, o que a xente lle vai a custar dicir. Pois esta é unha das preguntas da investigación, das entrevistas que fixemos, e propuxei a Sabela, e a mí daba moito medo esta pregunta facerlla a xente, pero claro, sempre foi peliqueiro, e algo como moi arraigado, digamos, que é moi difícil cambiar eso. Entón, bueno, cada un ten a súa opinión, hai quen pensa que as mulleres tamén son peliqueiro, e que eu non sería peliqueira, eu sería peliqueiro, hai quen pensa que as mulleres son peliqueiras, pero logo cando se fala do peliqueiro en maiúsculas, digamos, é o peliqueiro, hai quen dice que ten que ser a peliqueira. A miña opinión personal, volvemos ao mismo, o peliqueiro non ten xénero, é o peliqueiro, pero é a máscara. Claro. Así é unha cousa, non sei se, bueno, por evolución ou digamos que non responde a criterios de xénero. Entonces eu o peliqueiro chámolle o peliqueiro, pero eu son peliqueira. Claro, e que ademais volvemos ao de antes, non afecta ao rito Non. e sobre todo co nome, quero dicir, eu, por exemplo, na xente maior ali, o que lle escoitaba era dicir con I, piliqueiro, non peliqueiro, quero dicir, e ademais, xusto vime agora a cabeza, eu creo que
creo que foi en Twitter que comentaras ti algo sobre que o nome igual non é o que se usou sempre, o de peliqueiro, pode ser algo así? Sí, sí, eso tamén é, bueno, un tema comprometido, pero tamén non se ten moi claro. Claro, Claro que tampouco temos moi clara a orixe, sobre todo a distribución e a evolución, pénsase que estaba nas montañas e que baixaba o val. Bueno, foi unha evolución. O nome tamén, hai que rexistrou hai moito tempo que se chamaba cigarrón a todo. claro. Cando empezou de peliqueiro, peliqueiro, non o sei. Eu, bueno, como dixeches, estudio filoloxía galega e pregunteime moito isto tamén. Que foi Mm, antes, peliqueiro ou piliqueiro? Preguntei hoxe aos meus profesores e dixeronme que claro, que non sale, porque, claro, bueno, imaxinan que foi antes peliqueiro e que por evolucións da lengua, por asimilación, acabou en piliqueiro, pero pode ser ao revés, podía ser antes piliqueiro e por disimilación acabou en claro, peliqueiro. claro, Non se sabe, pero tampouco importa. É unha evolución natural da lengua, claro, son dúas variantes que están hoxe que se claro. poden utilizar. E que, polo tanto, non exclúe que se poida Mm. utilizar tamén peliqueira, non? Dámame risa agora porque digo, creo que o que non vai a cuajar é si se quere recuperar o de cigarrón en Laza, No. pero, e tamén entrando xa no final, un pouco, isto xa é unha pregunta máis xenérica, porque ti que vives como peliqueira dende dentro, pensas que vai a moita xente que se masifique o Entroido de Laza pode afectar a supervivencia do Entroido, no sentido de afectar o rito, o que vos poidades correr en liberdade, pensas que eso é un problema que pode afectar ou que pensas que non? A ver, falando desde a perspectiva antropolóxica, digamos, a masificación vai en contra dos entroidos, pero de cualquera. Eh, Sobreviviron porque eran dun núcleo moi pechado, ademais de que a súa función era o núcleo pechado. Os testamentos, os sermós, as queimas, todo iso funcionaban como liberadores das tensións e demais. Entonces, os entroidos naceron e perviviron en sociedades pechadas. Isto falando desde o punto de vista antropolóxico. Claro, Agora, a sociedade cambiou. Estamos na era da globalización, estamos na era das redes sociales, de compartir todo. É normal, eu tampouco quero deixar de compartir cousas nas redes sociales. É normal que a xente queira conocer as cousas. Os desfiles que se fan son maravillosos. É normal que a xente queira ir. Entonces, haberá que saber levalo, de alguna forma. Igual en algún momento supón un problema e os que nos queremos dedicar a conservar estas cousas, igual en algún momento temos que actuar e buscar unha solución que este nun punto medio entre a conservación e a globalización. claro. Entonces, o único que podo decir é o que xa dixen, de feito, que quen vaya que, por favor, sepa o que vai. Non é pa beber, non é para a mí lanzarme un farrapo unha vez co peliqueiro posto. Eso vale muchísimos cuartos, muchísimos. Mm. E tedes que respetar, tedes que saber onde ides, tedes que vivilo como espectadores, non sodes os protagonistas. Noutro momento serédelo, pero non o sodes. Faládelle as contas dos entroidos que ora hai, faládelle a quen sexa que conozcades, pedille explicacións, pedille consellos, e se queredes ir, ide, pero con todo o respeto do mundo. E consumide ali. Hai que deixar os cuartos ali porque os entroidos pagallos a xente do pueblo e se levas... eu xa sei que a vida está moi cara e que é máis barato levarte a túa botella que pagar ali. Pero se queredes que eso sigue, se queredes ir para o ano seguinte, hai que respetar e hai que pagar ali. Efectivamente. Bueno, o que comentabas antes, a verdade que é unha cuestión complexa buscar o equilibrio, non, entre conservación e tal, porque obviamente para moitos estes sitios, pois para a xente o Entroido tamén é un dinamizador da zona, non? Quero dicir, e para quen ten ali os bares, negocios, etcétera, entón supoño que é cuestión de buscar un Claro. equilibrio e porque, bueno, hoxe en día, e ademais o que ti subes en redes, tal, quero dicir, claro, non é o mesmo unha divulgación, pois, dar a coñecer a túa cultura, a túa tradicións, as túas figuras, pois, que igual unha promoción máis estritamente turística, quero dicir, hai diferenzas. Pero é unha cuestión que, bueno, que se terá que resolver dende os propios entroidos, obviamente, pero é unha cuestión que, claro, non hai unha solución sinxela, porque tú non lle podes Non. prohibir ir a xente. Claro.
Eu non son antropóloga, non sei destas cousas, gustaríame, bueno, pouco a pouco ir conocendo máis, indo a congresos, facendo cursos. Eu estou aprendendo de todo isto, día a día. Non sei se eu participarei nesa solución, pero que sí que fai falta xente formada que reflexione sobre isto e que nos diga como podemos facer para buscar ese equilibrio e ese punto medio, porque é que a sociedade non é nada do que era hai 70 anos, non é nada. Efectivamente. E un pouco para concluir xa, dúas preguntas. Por unha parte, si máis ou menos tes visto ou contado, quer decir, cantas mulleres vades a saír este ano de peliqueiras no Entroido de Laza, si algo que teñas contabilizado, que digas ti que, bueno, vai a máis, e por outra parte, cales pensas ti que son os desafíos os que enfrentades no presente e no futuro, non? As mulleres que vades vestidas de peliqueira. Pois canto imos ser, non sei, espero que moitísimas. Estou moi contenta porque este ano vamos a ser máis das que éramos hai 5 anos e vou a poder correr con moitas delas, vou poder facer filas con, non sei, igual 10, ojalá, ojalá. Se facemos unha fila de 10, a min idesme ver saltar por todas partes. Ojalá, ojalá. Se hai algunha aquí que está dudando entre polo ou non polo, por favor, che pido que o poñas, que quero correr contigo, que hai moita xente que quere correr contigo, que hai moita xente que vai estar moi orgullosa e non eres consciente de todo o que vas a facer se o pos. Así que, por favor, pono. E a outra pregunta que si... Un pouco os desafíos, eso, Sí. que crees que enfrentades no presente e no futuro, non? Sí. Bueno, pois, isto é algo que me remordeu moito por dentro porque empezo a pensar que é un enemigo invisible. Porque, claro, eu preguntaba nas entrevistas a xente, pareceche ben que as mulleres poñan o peliqueiro? E dicían, sí, a mí pareceme ben, é un motivo de orgullo, non sei que. Pero claro, logo por detrás, escoitas ou miradas ou estes desafíos físicos, digamos, do patrón, do traxe, ou isto de que non haxa tantas compañeiras, de que non haxa referentes. Entonces, é un enemigo que é moi fácil de vencer, porque non se sustenta en absolutamente nada, pero fai falta mulleres que o venzan, para que deixe de ser unha realidade, para que as nosas netas poñan o peliqueiro indistintamente, que os homes non teñan que escoitar comentarios e non teñan que luchar por facer por o peliqueiro, porque se unha nena ten que salir dela e ter a voluntade de dicir quero por o peliqueiro, evidentemente vai a costar máis que un neno o que lle van a preguntar se quere por o peliqueiro. Entón, Claro. que non haxa que facer ningún esforzo por facelo. Pois dito queda, e tamén, como digo, como sigo vendo bastante xente que se segue a conectar, se alguén viviu algo disto ou quere dar o paso ou non sabe, pode contactar convosco, non, por a Peliqueira no Instagram, ou deixar algún comentario nestas conversas que nos trasladaremos. E nada máis, pola miña parte, nada máis. Bueno, darche as grazas por facer parte destas jornadas de Entroido, parabenizar por este traballo, e tamén preguntar un pouco, como conclusión, non, que tedes planificado a curto, medio prazo. Falabas antes un posible documental, que vamos a poder seguir e que vamos a poder ver nesta conta da Peliqueira. Bueno, no perfil da Peliqueira ides saber basicamente divulgación, intentar romper estes estereotipos, sobre todo. É un perfil tamén de apoio a esas mulleres, non só de Laza, sino a que queira compartir a súa experiencia. A veces é tan fácil como contalo. Consellos ou simplemente que a escoitemos e que sepamos dela para non xa que nos fale cualquier persona, para nos vai a ser todo un logro e vai a ser todo benvido. Ides a ver o proceso da investigación, fixemos unha primeira batida de entrevistas, pero imos a facer máis, e ides a ver como o pequeno vídeo que xa temos publicado, ides a ver pequenos fragmentos. Esas entrevistas gustaríanos nun futuro facer un documental, publicalo, pero claro, volvo, non temos presuposto. Se alguén por aquí que está escoitando quere ofrecernos un presuposto, calquera cousa, tamén é super benvido, porque non temos nada máis que o que temos nós, o diñeiro que invertimos e o tempo que invertimos nós. Tamén un perfil para que poida colaborar quen queira. Podedes facer propostas,
podes facer, pois eu sei isto, ou pois eu creo que poderías facer isto, ou eu quero facer isto, así que o que sexa, é todo benvido, repito. Gustaríanos tamén facer algún proxecto máis, sobre todo como evoluciona. Por exemplo, temos grabado a primeira vez que esta María de Matamá puxo o peliqueiro, e gustaríanos seguir grabando ya ao longo da súa vida. Gustaríanos facer unha exposición de fotos de mulleres que puxeron o peliqueiro, que imos recopilando. E, bueno, divulgación, a investigación, recollida, eses son os proxectos que temos, pero, de novo, estamos abertas a colaboración, a ideas, a comentarios, a xestións, a historias, gustanos moito as historias, e a axudar e a apoiar a quen sexa. Pois dito queda, e a xente que nos está a ver, se alguén quere colaborar para sacar todo isto adiante, se non, eu tamén deixo aí a idea que supoño que xa valorastes o crowdfunding, que polo menos nós sendo Orgullo Galego, pois tamén colaboraremos, e nada, como digo, darche as grazas por participar e parabenizar novamente por este estudo tan necesario, pero que ainda ten moito, non, que percorrer. E gracias a ti por traernos a falar hoxe, que eu non estou aquí como Noa, estou aquí como equipo que me apoia, estou aquí con toda esa xente que nos apoiou, e todas as peliqueiras e todas as mulleres entroideiras, e gracias porque xente como a ti que nos ofrece espacios nos que falar, porque que importantes son os espacios nos que falar, son polos que isto sale adiante. Supoño que hoxe nos escoitaría xente que se tú non houberas contactado comigo e me houberas dado este espacio non nos escoitaría nunca. Así que tamén moitísimas gracias a ti. Pois moitas grazas e, como digo sempre, nada, deixamos de marchar xa, porque xa son horas de querer a cenar, e nada, moitas grazas e verémonos seguro este ano por Laza. Sí, e se alguén me quere saludar, eu estou encantada de falar con todo o mundo. Está feito. Veña, graciñas. A ti, chao, gracias a todos. Chao. Bueno, agardo que vos interesase a conversa, parece un tema super interesante e que, ademais, eu creo que é necesario tocar isto e é necesario meter en unhas xornadas en Entroido. Eu, a verdade é que ata que non coñecín o seu traballo, pois non é algo que me que pensara, que me cuestionara para meter nestas xornadas, pero, bueno, penso que é un tema moi necesario que agardo que vos interesase. Como digo sempre, estas charlas quedan subidas no YouTube, en formato podcast no iVoox, no Spotify, podedes, quen chegou tarde, escoitalas aí dende o comezo. Pola mañá quedará subido xa en formato podcast, dende xa queda subido no YouTube, e deixámolo aquí. A vindeira semana continuamos coa cuarta e a quinta sesión. O 19 de febreiro temos os Farrumecos e Sobradelo. Antes, o 17 de febreiro, temos o Entroido do Courel, e logo xa para a semana anterior ao Entroido, o 20 de febreiro, vamos ter a Anxo Rosales para falar sobre o carácter simbólico e ritual do porco no Entroido, e o 26, para concluir, a Felipe Castro para falar sobre o oso de Salcedo, orixe e significado desta mascarada. Pero antes, vémonos o luns 17 de febreiro, vamos a coñecer un Entroido que tamén están a recuperar, que é o Entroido do Courel, ou mellor dito, os entroidos ao Courel, porque no Courel hai moitísimos entroidos, varía tamén un poquinho dependendo da zona, pero deso falaremos o luns ás 8:30. Nada máis, deixámolo aquí. Moitísimas grazas por estar nesta conversa. Hoxe, se xa as anteriores había moita xente, hoxe eu creo que foi a que máis visualizacións tivo, e tamén é de agradecer porque reforza un pouco pois as temáticas que tocamos, pero tamén reforza pois estas xornadas que facemos todos os anos, no que, bueno, invirto moitísimas horas e que é de agradecer o voso interese. Deixámolo aquí, moitísimas grazas, boa noite e moi boa semana.